son ex-cuidadora, e, bueno, vivir o día a día porque xa son maior tamén, entón dentro de nada tamén necesito os cuidados e vivir. O que me quede, que mentre que ten unhas condicións óptimas, vivir a vida. Cambiou no sentido que me dá unha información que posiblemente non tiña. Dicen que o poder está na información, debe de ser certo, porque cando ti tes unha información sabes a onde dirixirte e tes un respaldo detrás desta asociación, que muitísimas gracias por atoparnos con ela, e tes esa visión da vida, bueno, pois me dirixo aquí, e sei que teño unhas necesidades de acudir a estas persoas e ter a información para mí é importantísima, e descubrir a Fundación Mulleres para mí foi un respiro. É que é moi fácil dar consellos cando non estás nesa piel, pero realmente é moi difícil desconectar do día a día do ser cuidador, porque son 24 horas, 365 días ao ano. É tremenda, ademais, porque depende da dependencia que teña esa persoa, porque sí que empezamos con pouca cousa, pero sí que vamos a máis, e realmente casi sempre nos toca as mulleres, que conste que no meu día a día o meu home tamén se implicou. Pero sempre nos toca as mulleres e decidir, solucionar, é tremendo, de verdad que é unha situación moi complicada. E que consello lles daría? Pois, ahora que eu non son cuidadora, que son ex-cuidadora, que vivan un pouco, pero é difícil desconectar, é moi difícil. A ver, volvo a decir que ter información para min é primordial. Entón, como mulleres, pois arroparnos unhas ás outras, se hai algún problema, pois decir, mira, vaite por este lado, por este, e dar información, que é importantísimo. E, bueno, pois, aglutinar as mulleres, sobre todo, e facer cousas en común, que é importante, sobre todo no rural. Aparte, a min é un proxecto que sempre me ilusionou e me gusta. Para min non me resulta nada tedioso estar ao frente, que estuve uns cuantos anos, pero ahora, se me permite, vou seguir estando activa como socia. Eu espero que a asociación a que pertenezo e a Fundación Mulleres sigan colaborando, porque desde logo é puntal telas como colaboradoras e asesoras.